E me fixo moita gracia, imagino que tamén por un vocabulario. O segundo que vou ler del chamase, bueno, está relacionado a mí, se chama A Man do Amor, e me digo que non ten nada que ver comigo. E cando rapaz, desde a primeira vez, unha tarde no cuarto de baño, pasaron mal, atormentado por un sentimento de culpa. Pero que eu, devolveu que despois soube que todos o facían, pero xiña comprendeu que ele era distinto, e iso fixo sentir outra volta culpable. Agora temos 35, é un solteiro calado e amable, con pentear o pelo, mira de tapar as entradas e pasa as tardes de domingos paseando solitario ou no cine. Trátase con pouca xente. Esas presentacións nas que sempre se pon nervioso e dar a man fanlle gañar antipatía. Os seus compañeros de traballo pensan que é un maniático e un man delicado, sempre movendo a seu xeitinho, como mirando de non se mancar. Ainda que todo lle perdón porque é un bo compañeiro. Pero ninguén sabe dos seus intereses da garima en silencio, nas arrotadas de desexo entre ele e a súa madre.